Tras o fin da pandemia, o Concello de Cambados recuperou un dos festivais máis tradicionais, o dos Maios, unha representación de todas as idades dos nenos e nenas dos centros escolares de educación infantil e primaria da vila. Realizaron dúas actuacións nos xardíns do Pazo Torrado. Para nós é unha alegría enorme, repito, porque, a ver, todo que sexan actividades con nenos, pois son como moito máis felices, non moito máis amenas, pero, bueno, en concreto esta era unha que ten unha gran tradición no noso país e conviña recuperala. Ademais de ensaiar as cancións, cada centro tamén preparou o seu propio mallo. A verdad que foi unha experiencia moi bonita. Nos falamos aos nenos que consiste, os materiais con que se utiliza, porque se fan cos materiais naturais. Fomos ao monte, en busca do fiuncho, dos pampullos, fixeron as súas coroas, e a verdad que moi ben. E agora nada, estamos disfrutando deste momento de participación de todos os coles, algo como unha convivencia de todos os rapaces do pobo. Nós vamos a recoller un mallo tradicional que se cantaba fai 30 anos na Escola da Pastora, cando se inaugurou. Vámoslo a cantar cos pequechiños de 3, 4 e 5. Dende os colexios destacan a implicación dos máis pequenos. Pois a verdad que eles desde que yo plantexamos quixeron participar, e xa trouxeron dentro da casa materiais, e saímos a buscalos, participaron no que son as letras, nas coplas que cantamos, e a verdad que moi ben, moi implicados e moita participación. A implicación é ensayando todos os días desde esta semana con claves nas aulas. Eles mesmos compartiron a súa experiencia. Estar en clase de música bailando, tocando las conchas y viendo vídeos. A profe de música preparou unos bailes e ensayámonos, porque justamente estás todos juntos. Practicar, practicar y practicar. Muy duro. Sí, muy duro, ¿por qué? Tuvimos que practicar muchas veces. Sí. Bastantes. ¿No te gustó? A mí sí me encantó. No festival tamén participou o Centro de Día de Cambados, unha saída moi demandada polos usuarios. Bueno, nós decidimos participar porque é unha actividade que a eles, aos usuarios, encantalle. Entonces colaboraron todos, fomos pañar as margaritas, as camelias, o fiuncho. Eles, as persoas maiores estaban encantados de participar. A celebración dos Maios continuará mañá coa participación das asociacións e os grupos culturais da vila. A saída terá lugar dende a praza do Concello ata os xardíns de Torrado.